Non pensaba o xeneral romano Caio Antistio o Vello que ia ser tan difícil. Onte a tardiña cruzaba a ponte romana coas súas lexións coa firme intención de someter os castrexos entregados ás súas celebracións en torno á fogueira. Non renderon o castro e arcos, frechas e pedras serviron para botar momentaneamente os estranxeiros, aínda que o sangue dos romanos mortos e a lectura de vísceras feita polo druida non proporcionaron tranquilidade. Porque a terra que pisamos non se rende! Caio Antistio declarará a guerra e conquistará Lugo con toda a forza. Así arranca o Arde Lucus, a edición número 24. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, asistiu á recreación acompañado do alcalde Miguel Fernández e toda a corporación municipal. Tamén centos de persoas quixeron ver de primeira man a chegada das lexións romanas e a loita contra os castrexos, a primeira das 300 actividades programadas para estes 3 días de festa, declarada de interese turístico internacional, onde a cidade volve ser unha das capitais administrativas do Imperio.